sabedes que os peixes non teñen memoria? Interesante. Sí. Va, teñen. Pero o soño dura uns segundos. Que pasada. Sí. Esa é a razón pola que os peixes poden pasarse o día inteiro na mesma peceira, descubrindo as mesmas pedras unha vez, e outra, e outra. Hostia, imagínate os peixes. Seña Faneca, veña, déxeme 40 euros, Veña, total, non se vai lembrar que llos debes. Iso é unha parvada. Por que? Porque son peixes. Non, porque calquera se lembraría que se lle deben 40 euros. Sí, esa sí, sí. Que pasada. Unha vez vi unha peli dun tipo que lle pasaba iso. O tipo esquecía todo o que lle pasaba. Pintaba o corpo, anotando cousas. Titulábase... Hostia, non me lembro. Como mola o título. Que noxo, non. Que eses bichos non teñen sangue no corpo ou que? Aí tirados todo o día mirando para un cristal. É que hai que ser parvos. Parvos de todo. De que falabades? Dos peixes. Joder, como se titulaba a peli esa? Ata creo que era española e todo. Ao final o tipo era o asesino. Non me lembro. Paranoia. Hai que ser parvos. A ver se amañamos a ter algún día, non?